A ver, María, que tampouco foi para tanto. Xa estou farta. Xa sabes o que che digo? Que aí te quedas co teu bar e coas túas horas extras. Xa che dixen que che asía pagar. Pero Perdoa, queres deixarme en paz. Xa che dixen que... é que che caiu a carteira. Ah, grazas. Que estás, facendo camiño? Sí, pero é que agora estou perdido. Non te preocupes, que xa che digo agora como seguir. Por certo, chámame María. Eu chamome Diego. Por certo, menuda bronca ali co teu xefe. Sí, a verdade é que xa non aguantaba máis. Xa cheguei ao límite. É o mellor que puiden facer. Fixeche ben. Veña, imos que che vou ensinar como seguir. Estupendo. Coñeces Pontevedra? Moi pouco, a verdade. Mira, esta é a zona de... Pois nada, necesitaba pensar. Iso? Nada, estos días empecé a vivir con miña nai e, claro, non estaba acostumado e necesitaba un pouco refrescarme. Que pasou? Pois a miña moza deixoume. Sí, tío. Nada, non hai que darlle importancia a cousas que pasan, era o mellor que pudo haber pasado, o que pasa que, bueno, ela marchouse, eu me quedei só no piso, caíame a casa enriba, miña nai tamén soa. É o que hai, xa lle chega ben. Vale. Levamos moito tempo andando. Que te parece se vamos picar algo e a cear? Por min estupendo. Vamos. Que ceamos? Unha pizziña, unha hamburguesiña... O que ti queiras, María. Ou algo un pouco máis sofisticado? Que va, o que ti queiras. Eu, a verdad que chegaba Hola, aquí... xa estás aquí ou non? Mira, presento a miña moza, Chari. Chari Hola. Diego. Encantada. Hola, encantada. Que, imos cear todos? A verdad que xa non teño moita fame, María. Eu xa estou ubicado, así que grazas por todo. Vou a seguir co meu camiño. Bo camiño. Bo camiño!